Entón, sempre pensade que todo o que subides ás redes, todo o que compartides, todos os stickers de WhatsApp que tedes, que van por aí rolando por grupos de un en outro, eso o día de mañán vai haber un rexistro que se alguén quere pode coller, ir e ver toda a vosa historia digital. A ver este que fixo nos últimos 45 anos, non? Pois, bueno, isto é importante, témolo que ter en conta, pero, bueno, xa non é o sexting un problema, digamos que eso forma parte da liberdade sexual de cada un, non? E de que podemos vivir e disfrutar da nosa sexualidade cando queiramos. O problema é cando o sexting se convirte en sextorsión. Cando che digo, ai, sí, ti pasáchesme estas fotos, pero ahora voullas enviar a outra persona. Ahora vou te amenazar porque se non me faz isto voulle pasar esta foto non sei quen. Ahora vou a coller e levantar un rumor sobre de ti porque como teño esta foto xa lle vou a contar a todo o mundo que ti fixeches tal cousa, non? E ainda por encima sin o teu consentimento. Dame igual que esas fotos xa pasara eu, que ti me colleras o móvil e me roubaras, que ti me sacaras unha foto por debaixo da falda, sempre cando compartimos este tipo de documentos gráficos. Dame igual que sean fotos, que sean vídeos, que sean gifs, que sean o que sean, estamos cometendo un delito. Estamos que non é ningunha tontería, unha pena de prisión de 3 meses a 1 ano, unha multa de 6 a 12 meses, que non entraredes na cárcel, pero caramba, eso xa queda aí para a vida, Eso xa despois non hai quen cho quite. Vale, é dicir, está castigado. Por qué? Porque é un delito. E ademais, cando está nunha relación de parexa, pode ser un agravante por violencia de xénero incluso.